presentar porque senón se enfada moito. E tienes que dar un aplauso moi grande, vale? A ver, cando me presento, cando me presento. Cando digas un nome. Nenos e nenas, con todos vos, Uxía Ramona. Espera. Acabas de dicir Uxía Ramona. É que é así, non? Pero vamos a ver, Uxía Ramona non, dicedelle que non. Más arriba, dicedelle que non. Trabuqueime, é así como vai. Xa me dixo Enzo que era o apelido este. Preséntame ben. Nenos e nenas, con todos vos, Uxía Cagona. Non pode ser. Escoiteime, dixo que chamou Uxía Cagona. Acaba de chamar Uxía Cagona diante de todos os nenos. Uxía, Pois dicedelle que non. Pero vamos a ver, que che fixo? Por que non presentas ben? non me lembro agora, si era parecido, era Uxía Ramona non, Uxía Cagona tampouco, Uxía... vale, saben eles. Entón facemos así, eu digo o nome e vos decides o outro, a outra parte, vale? A outra parte. Veña, de tres, a ver se esta vai. Presentademe ben. Nenos e nenas, con todos vos, Uxía... ¡Aplausos! Por aí tamén. A ver ese aplauso.
Perfecto. Eu penso que estamos listos, simplemente falta saber isto. Sabedes facer así? Sabedes dar palmas? Xup, xup, e logo saltar a facer cousa. Vale? Estamos preparados entón, si ou non? Dixemos que podíamos berrar